Quejas, consultas o sugerencias. Los ciudadanos pueden presentarlas acudiendo directamente a la oficina de atención al ciudadán que el Concello ha instalado al lado de la antigua sede de la Policía Local, a través de la página web del Concello o llamando al 988 392 909. Fue una de las apuestas del nuevo gobierno municipal para estrechar el contacto con los ciudadanos y tomar el pulso a la realidad de la ciudad. Depende de la Concellería de Participación Cidadá y mantiene sus puertas abiertas también durante el verano. De hecho, en julio la oficina atendió 288 solicitudes que abarcan todas las áreas municipales. 65 relativas a medio ambiente, 45 a economía y 31 de movilidade, seguridade e tráfico. 150 fueron de carácter presencial, 80 fueron consultas telefónicas y 58 se recibieron en la web. Home, hai cinco ou seis apartados por donde os veciños teñen as súas preocupacións, non? A maioría delas son de medio ambiente, dado que este ano veo un verao e un inverno pois bastante cálido, bueno, pois houbo moitas reclamacións sobre parques e xardíns, sobre zonas axardinadas, as que máis, en medio ambiente. Logo, pois, a reclamación sobre beirarrúas, sobre rúas, asfaltaos. Se resolvieron en el mismo mes 237, mientras que las 51 solicitudes restantes están siendo tramitadas en sus respectivos departamentos. Temos unha amplia solicitude sobre o acceso á carpeta cidadá, que aí sí estamos moi contentos porque a xente está intentando pois achegarse ao Concello de Ourense a través da carpeta cidadá e en estes momentos superamos os 800 usuarios. Incluye varios aspectos donde o cidadán pode comprobar moitas cousas, como son sacar un volante de empadroamento, donde pode consultar os seus datos do padrón, donde pode consultar os recibos que ten pendientes, os que ten pagados, pode imprimilos, domicilialos, pode pagalos, e foi unha iniciativa creo que moi positiva.